Imos falar de deportes de aventura e acuáticos. Comecemos! Non digas camiñata, di camiñada. Se te gusta camiñar, podes facer isto e tamén podes dicir andada ou andaina. Non digas linterna, di lanterna. Por exemplo, se queres ir de escalada, necesitarás un casco para protexerte e unha lanterna. Non olvides por arnés, que non queremos que che pase nada. E poderías practicar nun rocódromo, que é a mellor forma de aprender. Outro deporte de aventura é o alpinismo, para o que necesitas uns piolets. Sen eles non poderías subir a montaña, Tamén podes levar luvas. que tamén se poden chamar guantes. Se che gustan os deportes aéreos ou queres practicados algunha vez, podes facer parapente, un deporte con moita adrenalina. E para ir en parapente terás que suxetarte a unha baranda. Pero ollo, é baranda, non barandilla. Se che gustan os animais mariños, podes vir connosco a bucear cos que máis che gusten. Mellor dito, facer snorkel. Para este deporte necesitarás unhas aletas. Se che gustan os deportes de auga, tamén podes practicar Surf, vela, waterpolo windsurf, piragüismo. ou esquí acuático. ¡Dígocho eu!